chiaramente. Os paisanos galegos, cando queren expresar o que aquela frase, dito, coido que dirixan os axóns, non sei, non sou culto, de botarles margaridas aos porcos, les din botarles chuchameles aos marraos. A veces dá a impresión de que o que pasa nesta cámara, cando se intenta exercer. Non me parece un ejemplo moi bon, me parece unha cuestión. Simplemente, como tanta xente, tamén os paisanos fan casas, non?
tener una casa propia, no, pero eso es una burguesía. Si eso é burguesía, non sei que serán os donos do Banco Limpio, por exemplo, Pérez, ou algo por estilo. Miren, hai un dito moi famoso, non? Tamén, que aquel que cando un dedo sinala a lúa, os idiotas miran para o dedo. Bueno, cando Benito Pérez Galdós, por certo, o señor presidente dixo que era un pensador. Sí, como xa dixo unha vez que Picasso era catalán, que outra vez dixo que non sabía escribir a poemas gallegos, porque ni siquiera se sabe pues, a capa dos libros, non sei se non os leo, pero todo o mundo pode perder a memoria. Pois tamén Galdós é un pensador, sí, o escritor dos epistolas nacionales, de Fortuna de Jacinta, un gran narrador, un grande equivalente, Concho de Flaubert, por exemplo, pero como comprometido, metido en estas cousas, é un pensador. Pero é un pensador rodeo, que puña así. Ainda que, deixemos as revistas, porque é a maneira única de non sucumbir ao non caer no masoquismo, porque está nesta cámara aturando que temos que aturar un poco, pero claro, vostedes son cada vez que ese señor de aí pronuncia para dar respeto hai que prepararse para as injurias. Por exemplo, pois vostedes ríen, se non falan, se da intervención de Carmen Iglesias, que é unha resulta que por isto tuvo un contencioso modal, sin cambio non se aplaudía o doctor. A mellor prova de que a miña intervención é unha diagnose exacta e certeira de que non hai cultura democrática aí, de que as institucións están apodrecidas e que todo isto é ni siquiera unha farsa. Yo penso, é precisamente intervención do presidente da Xunta de Comunidades. Vostede non sabe do referente intelectual. O de Rajoy e o Marca. Eso sí, sabe. O referente intelectual de Rajoy e o Marca que rito da Fuente. Ese é o referente intelectual. Porque edita un poquito de Marca. Vostede non é un ignorante. Non é un ignorante. Porque a ignorancia pura é con educación. Mas vostede é impermeable a cualquier esforzo de educación. Cualquier comunicación que se haga con ustedes no quiere hacer el esfuerzo de entender, de analizar y de ver cómo poder rebater, porque pasa papelitos feitos por otros que son los ustedes, pues entonces usted recurre, aunque más claro. Voy a decir una cosa. Si cada remato con esto, porque no quiero. Sí. 1995, en Escorial. Cursos de Brand da Universidade Complutense de Madrid. Dentro deses cursos, un curso dirigido por Francisco Umbral sobre o nacionalismo no Estado Español. O que fui convidado, porque non sei nada deso, pero Paco Umbral era amigo mío, pero o chufismo me equivoco. Digo, bueno, pois nese cursillo rematou cunha mesa redonda de protagonizada por dirigentes políticos do abano parlamentar de entón, 1995 no abano. E nesa mesa redonda estaba don Mariano Rajoy. Entón, no curso da mesa redonda, en lo propio, pois, unha persona asistente preguntoulle a Rajoy en que se estaba de acordo co dereito de autodeterminación e tanto non estuvese na Constitución, sobre todo naquel momento para os pasos. A resposta non foi casi literalmente, porque é difícil esquecer unha cousa desas, pero despois se ve o que pasa posteriormente. Dixo, si os vascos ejercen a autodeterminación nun referéndum, yo como demócrata lo acataría. Ya se ve.
Agora nin siquiera se permite que os cidadáns catalans pues podan opinar simplemente nunha consulta. Pero eso, por lo visto, era democracia para vostedes, ¿verdad? Vostedes non saben o que é democracia. Pero pior non é que non saben, porque podían aprender. Como tuvemos que aprenderlo moito, xa dixen na clandestinidade, non se instituía a sociedade civil, nas reunións que se facían, e onde se estudiaban rudimentos do que era a democracia, onde se veía a Constitución Francesa de 1792, de Robespierre, a Constitución da República, todo o que non o que nos fora negado a aprender no bachillerato, na escola e hasta na universidade na materia de Derecho Político, que se estudiara só as leis fundamentales del movimento aprendidas a pie de letra en viajes públicos en 15 minutos. Eso aprendeuse aí, podían aprender, non lhes interesa. Sabe por qué? Porque se o aprendesen, verían o seu retrato exactamente antítese de todo iso. Por eso usted carece de legitimidad y una vergoña nacional que usted sea o presidente do órgano executivo do goberno por moitos votos que teña. Obtidos por moitos votos que teña. Y usted no entra en la cuestión, si no, ya acabo llamando también a usted. No me entra en la cuestión.